eiro onde eu fora feliz desaparecera xa había tempo, non foi cousa do incendio. Como aldea, tamén eu me fun facendo máis fea, e a avoa máis vella. Esta voz a dun adolescente que medra en cada páxina narra o que viviu antes de que chegasen as lapas. Os acontecementos convértense en fíos que xuntos conforman o tecido dun rural que esmorece. Fíos que falan do íntimo e privado, do público e colectivo, da presenza e da ausencia de cuidados, das violencias que atravesan as nenas e as mulleres, a lingua e a terra. Unha obra na que Sara Vilalonso aborda desde a tenrura e mesmo desde o humor todo aquelo que precede a un lume que arrasa con todo. A falta de coidados que é tamén unha consecuencia da falta de tempo, non? Polos ritmos de traballo que se nos impoñen a día de hoxe. Na novela vese moi ben como os pais da nena protagonista adican a súa vida ao traballo, non? Esa dedicación ao traballo quítanos tempo de coidar o territorio, as persoas, non? Os maiores e tamén os nenos, e hai aí un baleiro que é como todo o que acontece antes dun incendio, non? Antes dun problema, e o abandono, neste caso o abandono do rural, e tamén das persoas que precisan acompañamento, que precisan coidados. Esta nena que é coidada pola súa avoa e recibe por parte dela unha serie de mensaxes que calan moi forte, non, nela, pasa de ser unha nena coidada a comezar a ser unha moza coidadora, non, da súa avoa. E ese transo tamén quería deixalo patente na novela, porque é un problema real que acontece no mundo en xeral, pero en particular no mundo rural, que está habitado por persoas moi maiores, onde hai carencias moi serias nos coidados das persoas maiores, e hai un abandono do territorio que se reflicte tamén no abandono que padecen as persoas que o habitan, non? E o que o padece tamén esta nena, que é a única nena da aldea prácticamente, e que está moi soa, e que precisamente por iso forxa ese vínculo interxeracional tan forte ca súa avoa, tamén cas amigas, con algunha amiga da súa avoa e tamén cunha cadela. A perdida é importante porque é unha das digamos, a amiga da protagonista, non sendo humana, sendo un animal, é o ser en que a nena deposita maior confianza, coa que ten máis, incluso, compatibilidade, por dicilo de algún xeito, por un feito fundamental, e que os animais non xulgan, non? E a protagonista é unha nena que se sinte moi xulgada e que é moi sensible tamén aos xuizos da súa avoa, dos seus compañeiros e compañeiras do instituto, de seus pais. Entón atopa nesa cadela unha especie de refuxio que lle achega amor prácticamente desinteresado, se cadra a cambio de comida, non? Ou algún agarimo, pero sí que é un símbolo dese refuxio ou dese lugar seguro que atopa a nena onde pode ser ela mesma. É como un aval a unha autora que está comezando, que tiña só unha obra publicada, e dá certa seguridade publicar unha novela co respaldo dun xurado, non, que a valorou positivamente, que resultou sendo gañadora. Ademais, con toda a traxectoria que ten o Premio Blanco Amor na literatura galega, con todas as autoras que gañaron ese premio antes que a min, e que eu admiro e que lía con moitísima admiración, pois é unha ledicia formar parte agora de toda esa lista de persoas que acadaron o premio.